Mirade con quen bailo hoxe, eu, Cabilla. Veña, un pouco de auga xa un pouco quente para que ferva de contado. Imos facer unha receita. Ai, Dios mío, moi bons días! Como que non? Receita para todo o mundo. Receita con moito ritmo dos nosos veciños os portugueses. Como que non? Moito me gusta ese país a min tamén, Moito me gusta. Pon isto aquí e que se poña a ferver. Xa veredes que forma máis sinxela de facer o bacallau. Veña, un pouco de lume e veña. Oxe veño como un pinceliño, Veña, ven pa aquí. Como un pinceliño. E ti como estás? Xa estás arregladiño? Moito molan estes días de domingo onde te podes arreglar e estás todo guapo, miras po espello. Eu miro un anaquiño, Non para tal, peino as cellas, peino un pouco por aquí, arrejo un pouco a barba, que teño unha barba hoxe de dragón que mete medo. Pero o que toca hoxe é unha receita, bueno, maravillosa, espiritual, poderíase dicir, porque isto é un bacallau espiritual, tal cual. Así é o que din os portugueses cando fan esta receita. E xa sabemos que aquí somos moi amigos de facer o bacallau porque nos encanta. Eu sempre vou escollendo cousiñas de outras partes para ver que nos pode traer ao noso recetario. En este caso, no está chebo, con estes ingredientes, imos facer unha auténtica argallada que mete medo. Mirade, por aquí, un chisco de leite. Temos por aquí tamén un chisco de perexil. Algo de fariña, un pouco de manteiga para facer unha bechamel. Pouquiña, xa veres, para napar un pouco esta historia. Algo de noz moscada tamén, allo, loureiro, un par de ovos, que imos facer aquí unha historia que non é propia da receita, pois vai vos gustar un montón, cenoria, ceboliña, algo de pataca e, por suposto, o protagonista doxe, o noso bacallau. Espiritual é hoxe o tema da nosa receita. Non sei por que chamaron así, Lidia. Moi bons días. Bos días, Iván, pero non teño ni idea. Porque bacallau espiritual debe ser que alguén comeu e dixo, levántame o espírito. Digo eu, Será quen lle reza o bacallau, que sei. Bueno, eso seguro, bacallau hai religións para todos, así que a min, además hai que respeto todas as decisións eu. Hai xente que é moi animalista, hai xente que é menos animalista, hai xente que ten a religión da cebola. Do bacallau tamén me vale, do bacallau, dos árbores, o censuí, o mindfulness. Mentre non lle fagas mal a ninguén. O que che dé a gana, ese sí que é, ese sí que é o norte de todo o discurso. Importante, nós, aquí cociñando, nunca lle facemos mal a ninguén. O revés, o contrario, o que queremos é sumar un chisquiño, verdad? Porque con todas estas receitas que moitas veces facemos, o que pensamos é, bueno, como se fará esa receita que probei un día, pois isto pasaba a mí hoxe. Porque eu dicía, aquelo estaba ben bo, pero unha tapiña, puxéronmo de tapiña. Despois empecé a mirar e tal, o espiritual e tal. Eu dixen, isto ten que ser. Porque aquí xa fixemos directamente bacallau, o C de pipo, vale? Fixemos bacallau a brás, ese dourado máis mítico que outra cousa. Dicía un compañeiro, Juan, compañeiro meu, por aquí, que na Fortaleza el comía de pequeno un bacallau moi parecido a este, pero sen a pataca. Bueno, hai bacallau, despois hai bacallau, por exemplo, hai unha zona en Ourense, un restaurante no que hai un bacallau que llaman bacallau a portuguesa, non? Botanlle cebola, ven de cenoria, ven de tal, así como medio asado, despois ven cun refrito con pataca panadeira debaixo. Encántame. É dicir, o bacallau, gústame o bacallau. E tamén o bacallau valenciano, Tamén me gusta ese bacallau valenciano, tamén me gusta, pero isto é maravilloso. E despois hai unha cousa que se temos unha boa traballada como nós, mirade que toros. Mirade que cousa tan bonita, mirade que lascas, cando falamos das lascas do bacallau. Evidentemente, como falamos sempre, un bacallau xa desalgado que agora se pode comprar, ou collemos bacallau, desalgámolo nós e quedan unhas toradas impresionantes, depende do grosor, depende das horas que estará tamén cando lle quitamos o sal, entre 48, incluso 36 ou 12, se máis tal. Ou unhas migas, que moitas veces falamos para xente que está a comezar a facer nesta historia, unhas migas que o que facemos é metelas debaixo do grifo 5-10 minutos e tamén xa valería para quitar o sal. O mercalo ao punto do sal tamén. O mercalo, como che dixen antes, o punto de sal, exactamente. Vale, aquí, importantiño, como isto está no seu punto maravilloso, desalgado e tal, vou esperar a que ferva un minuto, vale? Voulle meter un pouco tal porque lle queda nada. E vou empezar a facer un rustrido, porque esta receita
leva tal cual un rustrido ben sinxelo. Se me colles as ceboliñas, xa non me achego, xa non me paso por ali. Vale, moitas grazas. Leva un rustrido de ceboliña e un pouco de cenoria. Así que non vai levar máis cousa ninguna. Eso sí, vamos a rustrilo un anaquiño para despois facer unha pataca, neste caso, palla, que lle vai dar un toque a receita totalmente diferente, macho. É directamente unha pataca, porque moitas veces pola cocida xa é diferente. Por que? Pola textura. Moitas veces tal. Como facedes as nutricionistas moitas veces cando queredes darlle un pouco... Isto é unha pregunta que se me plantea agora. Darlle un pouco así á xente, pois outras opcións, e que moitas veces para que non comen sempre a pataca da mesma maneira, ou tal. Que texturas? As texturas son importantes, non? Na comida, no recetario, nun dietario que un forma para que sea máis divertido, ou que? E depende da persoa, porque xa digo, hai persoas que teñen neurodiverxencias donde as texturas convértense nun medio de regulación sensorial, vai máis al lado nutricional. Como? Explícame ben eso. Hai as persoas que teñen certas neurodiverxencias, como TDAH ou autismo... Vale, isto é tal, porque porque a veces tes diverxencia, xente que... bueno, tes razón. Vale, por exemplo, autismo, TDAH, tal, perfecto. Necesitan certas texturas para regularse, non? Hai xente que ten o tema das texturas de tocar, outros de sons, outros de cheiros, non? Pois moitas persoas necesitan texturas especiais para regularse. E ás veces non é só, si quere mellorar a alimentación, non é só ter en conta o sabor, senón a textura, que cumpre a súa función. Vale, eso ten todo o sentido do mundo. Por lo tanto, estaríamos empregando texturas diferentes para que él se regule. Cando falamos de regular, falamos de que exactamente? Porque non o collo, xa... Regulación sensorial, quer dicir, poden ver alterados a súa xestión emocional... Vale, xa está, xa entendín, vale. Imagínate para que... Vale, perfecto, vale. Eu teño un sobriño que está moito mellor. Non sei que empezaron a traballar con él, dende o psicólogo, e tal, con xogos tal, e con moito cariño, exactamente, e con xogos tal, de verdad que está mellorando moito, estou moi contento co meu sobriño, porque isto xa non é algo que é así como un de vez en cando. No. Pasa moito, pasa moito, vale? Moitas veces estamos... O rapaz non para, igual pasa algo aí, non hai que mirar. Vale, pois cousas como esa. Aquí, que estábamos a dicir antes, ese bacallao, mirade como vai a historia. Quería que fervera ben e vade saber o truco e o porqué. Porque agora está fervendo e apago. Apago porque isto vaise facer nese calor. Vale, unha parte para meter o punto perfecto en un bacallao é directamente isto. Agora tapo en uns, eu que sei, 10 minutos. Isto está para lasquear. Así que aí, nada máis, ese repouso e tempo. Aquí, que acabo de encender tamén ese lume, vale? Empezamos a botar un pouquichiño de aceite e imos facer o rustrido típico no que imos, bueno, darlle un pouquichiño de tempo para que sexa ben bonito. De que? Dunha ceboliña en xuliana, por exemplo, e de unha cenoria que vou coller agora. Se máis colles aí xa, vamos poñendo... Porque isto... Non, vamos a meter as dúas, que eu creo que esta vai na aceptar perfectamente. Choiva, por aquí. Veña, que se poña, vamos poñer el lume tal, que se poña xa de contado, que senón non me vai, así fago sitio na táboa. Porque agora, o que vamos facer, por exemplo, isto é o como poñan aí, e eu vou facelo así. Mirade, unha cousa, moitas veces, isto gústame ensinalo, déxame acabar de limpar isto, tal, isto que estamos na casa, moitas veces vedes que a ceboliña é unha cousa moi fresca, non? E temos aquí que non se nos separa. Por qué? Porque ten o nó este. Ese nó é como a raíz, onde está xusto onde se ve tal, está como a cabeciña e a parte tal. O cu da cebola, vale? Así de fácil. O cu da cebola. Podemos quitalo? Podemos quitarlo. Temos que quitarlo? Non. Porque isto é tan fresquiño que tamén pode romper, a veces parece que non é tan bonito, se eu pongo unha ensalada, podo quitar, vale? Pero meto por aquí. Pero se vai algún por aí, ca confeitura, co rustrido, con tal, vai quedar perfectamente, non vas a encontrar na boca. Non é moi fibroso neste caso. Pódese comer perfectamente. Que non? Empregamos pa diferentes caldos e historias destas. Vale? Así que eso, importante. Baixamos lume agora, un chisquiño, por favor, desa sal, vale? Que nos axuda tamén a que isto pois refreno un pouco e miro que fago. Eu coller as cenorias. A ver, contame un pouco, que vou a pelar e relar, así que non teño moita cousa. Contame un pouco. Algúna vez preguntaxeste por que no supermercado hai leite no refrigerador e hai leite que está fora da neveira? Sí, máis por o pasteurizado, por exemplo. Vale, coñeces as diferencias entre o leite pasteurizado e o leite UHT? Todas como a ti, non. O UHT, pero sei o que é o UHT, sei o que é o fresco, porque tal, que
bueno, ponse na neveira porque en 3 ou 4 días vais a tal. Contanos ti, porque seguramente vas a dicir moito mellor que a min, teño seguro. A diferencia co leite fresco pasteurizado, que non é leite cru, é leite fresco pasteurizado. É sometido a un proceso térmico donde a temperatura non é moi alta, 72, 75 graus, un tempo un pouco longo para o que é un proceso térmico para este fin, que poden ser 15, 20 segundos, vale? Este tratamento térmico faise para reducir a carga... 15, 20 segundos nada máis. Sí, microbiolóxica do leite que sexa máis seguro. Isto fai que este leite fresco teña que manterse sempre en refrigeración, incluso antes de consumilo, e dura 5 ou 7 días. 5 ou 7, pero ben frío, non? Sempre hai que mantelo en refrigeración. Fresquiño, falo en serio, que eso despois, a máis ule mal, calla e ule, bueno, canta. Como os ovos, eso canta, cando está mal canta. E despois está o UHT, que son as siglas, a ver se eu digo en inglés, Ultra High Temperature ou algo así. Como? Francesa, alemana, astrohúngara. High Temperature. A miña profesora de inglés, non sei se estará orgullosa ou non. Non pasa nada. Eso é un proceso térmico máis elevado, é dicir, a temperatura moito máis alta, 130, 150 graus, menos tempo, 2 a 4 segundos. Entonces, ese mata moito máis microorganismos, mata case todas as bacterias que pode ter o leite, facendo que sexa máis segura e que dure máis. Bacterias que algunhas poderían ser boas, ou estou a equivocarme? Bueno, poderían ser non malas en función da cantidade. Ben, vale. Claro, porque o leite ten o risco de poder ter listeria, pode ter E. coli, pode ter salmonela. Vale. Tamén salmonela o leite? Sí. Por iso temos que sometela a ese proceso térmico. Entón fai que dure máis, de 3 a 6 meses, e que antes de abrila podemos mantela fora da neveira, pero unha vez aberta sí que ten que estar en refrigeración, unha vez aberta 3-4 días. Vale. Diferencias a nivel nutricional? Hainas, pero son moi pequenas. Pode haber pequenas diferenzas en menor proporción de vitaminas do grupo B no leite UHT, pero son diferenzas casi impracticables. A maior diferencia é no sabor. Vale, o sea, a xente que aprecia máis este sabor do do leite. Eu noto bastante, que o sepas, o sea, tal, sobre todo para facer, imagínate, unha tarta de queixo, tal, o sabor do fresco é un sabor un pouco máis potente. Claro, basicamente esa a principal diferencia para elegir un leite fresco pasteurizado ou un UHT. Pero directamente o sabor, a nivel nutricional pouco máis. A diferencia é irrelevante, e a cantidad de calcio mantense igual, eso sí. Pois poderíache dicir, mira que cousas que moitas veces falamos, eso encántame que mo digas, porque estou seguro que eu cando penso cousas, penso casi como que pensaría a metade da poboación, non? En plan, que pensaba que o máis fresco era mellor, directamente, que tiña máis nutrientes, que sería mellor para o corpo. Sí, o que pasa é que moitas veces moita xente di, bueno, se este dura máis, será que lle botan algo, non? Para que dura, non, simplemente é o proceso de esterilización. Vale, pois é interesante sabelo tamén, porque directamente o que fixeron é matar un par de bichiños que a máis temperatura. A máis temperatura e tal, non lle botaron ningunha movida rara nin tal, vale, eso pode ser. Pois hai unha cousa que aquí en Galicia temos moito, son vacas. Mirad, praos e tal, e si que é verdad que deberíamos ter un poquinho. Mira, este relador, sabes que me está poñendo enfermo? Teño que ir a afiador. Como cando se afía un relador? Mellor será cambialo, non? O afiador, que é unha profesión que se está perdendo. Sabes como me gustaba o tema do afiador? Porque iba, cando estaba na Coruña e tal, escoitabas chiribiribirú, vai en todas partes. Igual é universal, non? Sí, claro, sí. Eso ten que ser. Por lo menos en Galicia, non sei se fora de Galicia. E será tamén así en Mallorca, por exemplo. Tamén habrá, por lo menos en Galicia, como decías. Eu vivi en Cataluña, nunca escoitei o afiador. Igual o hai, Igual o hai, bueno. Estás a perder, Eu pola miña calle fai ben tempo que non é tal. Despois hai algunha vez que algún afiador ten bastante, bueno, bon facer, pero hai algún que me escarallou un pouco algunha cousa. Sí, que non a puxo ben. Mirade, veña que estou a acabar. Aquí, agora o que fixemos é darlle unha boa relada a esta cenoria. A cenoria é unha cousa, para min, maravillosa como acompañamento de moitos pratos, vale? E según como a poñas, vai a facer unha función ou outra, vai facer máis melaza, vai quedar máis crúa. Xa che dicía unha vez que a miña irmá máis eu encántanos este tipo de elaboracións cando se fai ca cenoria asadiña nunha carne. Sabes como che digo? En plan, ben grande, asadiña na carne, que queda así tal desta de pinchar, ben lustrosa e brillante, eso encántanos a nós. Pero un segundiño que xa limpo aquí, e con esa ceboliña ben posta, vale, o que facemos nós é directamente botar tamén a cenoria. Cuidado aí, perfecto, témolo listo, e agora aquí movemos un pouquichiño con lume de bonito, así, e tiramos todo para dentro. Cuidado que esa estaba aí, sempre limpiños. E o que vamos facer agora é esperar un anaquiño, 5 minutos máis, a que ese bacallao este no seu punto, se vos parece, e vamos facer tamén unha cousa ben bonita, que é darlle o punto perfecto
o noso rustrido. Por qué? Porque isto é a base, como a case sempre. Vamos a buscar xuntar esa zaragallada con iso, voume quedar pelando unhas patacas que xa mas podes traer pa aquí, ímolas pelar, imos poñerlas ben bonitas, porque como xa vos dixen ao principio de todo, hoxe o prato é moi parecido, por exemplo, a un bacallau ás natas, porque leva un pouco de bechamel tamén por riba, ¿verdad? Pero con ese toque de, como che digo, de pataca, que vai lle dar con ese crocante da palla algo moi diferente. Chisquilichasqui, facemos o rustrido, desmigallamos, desfianchamos ese bacallau e seguimos traballando, veña. No, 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 espiritual. No, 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 ni, no, no, ni, no, ni, no, Pero ti es no, cociñeiro ni, ou no, cantante? Uepa! Cociñeiro ou cantante? Non teño Igual ni te idea. confundiches de programa. Cantante non sou, faime caso. Mira, aquí, chisco... Hai programas agora para cantaireiros, hai moitísimos, Un chisco, a que non sabedes o que é isto? A ver, a que non sabedes que... Ti non digas nada. Que será? Vamos a encender aquí este lume que imos poñer. A ver... Isto é o caldo, a infusión que se fixo dese bacallau que xa está aí. Polo tanto, neste rustrido, imos tendo aquí unha cousa maravillosa, que é bollar as nosas verduras. Temos para aquí tamén un pouquichiño de aceite, vale? De aceite que se va a quecer para meter as patacas. Hai que ter tino del. E agora, aquí o que facemos de primeiras é botar a manteiga. Veña, manteiga para facer unha bechamel, como a case sempre. Así que non nos preocupamos. Isto no seu sitio, eso no seu sitio tamén, perfecto. Aquí, mira, cousas que temos agora. O primeiro, antes de nada, mirade, ven aquí, compañeiros. Compañeiros, vida aquí, mirade. A cocción non é maravillosa. É o seguinte, mirade como escarcha. Mirade as laxas do bacallau simplemente con eses 10 minutos. Isto é unha auténtica maravilla. Imos quitarlle a pel dentro un anaco, vale? Xa está empezando a amornecer e imos ter todo listo. Aquí, agora, collemos esta manteiga antes de que se nos pase. E ti sabes o que podes facer? Dime. Teño por aí un aparello ben bonito. Se botas aquí un allo que antes olvideime, son un langrán. Puxime a falar un montón de cousas. Onde teremos? Teño unha cousa nova para ti, mira. Este é un regaliño porque non che justa o relador. Xa verás. Premia aí un par de follas de loureiro e nós ao noso. Veña, a esa fariña perfectamente para botar rapidamente tamén este leite e empezar a cociñar. Pero antes, nada, a ver, dalle aí. Aí, home, aí, xoga aí un pouquichiño. Ai, que está... Pero se ti dixaches que estabas forte como tal. Forte de dedos non tanto. Hai algún allo que está... A ver, que che apremou tamén. Ese dediño, ben, esa mascolanza. Ten máis? Hai máis? Está todo aí? Sí, está todo aí. Vale, pois este facémolo así, mira. Estes aparellos tamén molan un montón, pero o que pasa é que, mira, aí sai, tordo, perfectamente. Collemos unha culleriña, mira, aí o tes. Ala, pa dentro, ese allo, para ti, perfecto. E nós, con esta historia, tranquilamente dalle unha volta a nosa fariña, mirade, que xa empeza a facer un pouco de terra maravilloso, e agora facemos o seguinte. A noso leite. Sabes o que voulle meter aquí? Un pouquichiño de sal, despois, e directamente vai ir a noz moscada, pouco máis. E agora vamos a facer unha cousa que sí que quero comentarvos, que é bastante interesante. Mirade, moita vez falamos do leite frío, do leite quente, dá un pouco igual, vale? Se tes un pouco de tino de control. Agora aquí, eso sí, temos que estar, non parar de remexer, vale? Hai aquí un par de gromos, que dentro dun anaquiño, cando se empece a bulir un pouco, témolo. Aquí, vamos a meterlle unha voltiña tamén, para que ese allo, ese loureiro, collan ben de sabor. Subimos un pouco o lume. Isto como vai? Veña, empeza a quecer ben. Vamos a dar un pouco máis de lume. Mira agora, pensa, hai que darlle unha boa lostregada a eso. Vamos a meterlle isto, ven por aquí, que vou cortar unhas patacas. Se me estás aquí remexendo un pouquichiño, que responsabilidade. Non, xa verás que cousa sinxela. Isto non bota lume, non te preocupes, que sabemos que o lume a ti non che vai moi ben. Mirade, aquí, isto, facemos unhas talladiñas, por exemplo, moitas veces cadro isto. Mira, unhas talladiñas así. O tema da palla é simplemente facer algo finiño, vale, como estamos aquí facendo. Non temos ni coller ni mandolina, a veces collemos mandolina, pero moitas veces, cando me dixeche ti, non todo o mundo ten eso na casa. Pois a veces digo, bueno, meto, outras veces non o meto, e vou mirando. Xa sabedes como fago a pataca palla, verdad? Cadrando un chisquiño para non cortar os dedos, parece unha tontería, vale, pero así, mira, esta grande xa me vale para dicirvos como vai, e para ir metendo ali. Con todo isto, o que estamos a facer é que ten a pataca palla de diferente ou de tal. Mirade que ben se está quedando. Como que non? Eres unha máquina. Un chisco máis de leite. Veña, sigue aí a traballar. Un chisquiño máis de leite. Perfecto. Que estamos a facer? Buscar unha textura ben crocante. Polo tanto, mirade, poño esta táboa por aquí, collo un par delas, por exemplo.
como se fora unha baraxa, así o que? A ver, que vexades todo. Aquí, perfectamente. E vou cortando finiño, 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 finiño. Uns fideiños, parecen uns espaguetis. Aí, collo outra vez, veña, como xogando as covas. Son malísimas cartas, por certo. Sí? Meu pai era buenísimo, eu son malísimo. Vou barallando. Eu tamén... Barallo sí que parezco profesional, pero despois non. Vale, Eso pues, para o sea, que meter medo. tes boa... Vale, sí, o sea, te colles así en pedallas. Estrategia. Ten que ser unha máquina. Para xogar o póker ainda vale, para outro, como Sí. che veñan as cartas, vas de cu, xa cho digo eu tamén. Pois eu nin barallando, nin xogando. Non son capaz de contar unha carta. Mira que teño capacidades para algunhas cousas, para reter información, e tal, ainda falaba fai pouco de que cando vou no coche non me entero de nada. Vou no coche, pode pasar quen quera por aí que non me entero de nada. Pois cas cartas, eso de contar e de tal, por Pois a mí favor. no póker gústame, A min tamén, pero no póker non hai que contar. Claro. Claro, pero póker, se me ven unha como a ti que empeza a baraxar como se fora unha yankee, a min eso non... Xa me metes medo, tes toda a razón. Houve unha temporada que éramos 4 xogando ao póker sempre, creo que era os venres pola noite. Sí. E un cociñaba e outro limpaba, non? Entonces sempre o que quedaba de terceiro era o que o día seguinte tiña que limpar e que quedaba de último tiña que cociñar. Ajá, outra, vale. Era o plan dos venres pola noite. O sea, non era diñeiro, era tarefas. Claro, xogábamos cociñar e limpar. Moitísimo mellor. Mirade, eu aquí, a ver como está. Vamos a mirar, eu creo que xa está. Está medio... Tal. Eso, vamos a baixarlle lume, bótalle o leite todo, que vai non precisar, sen problema. Estalo facendo perfecto. Esa bechamel é túa, non é miña. Miramos a ver como están as patacas. Eso parece que tira, non? Si ou que? Pois veña, collo estas pataquiñas, todas, maravilloso eso, se rustrido acabado de facer, e o que facemos é o seguinte, nós, mirade, cuidado, non vos queimedes, pataquiña palla, que non se me vaya por fora, que moitas veces o tal, está aí no último. 5 segundos, botamos unha boa rustrida, acabamos isto, metemos isto na súa historia e nun chisquili-chasqui, acabamos con todo. Vamos! Veña, home, que aquí, ollo, convencional hoxe non, hoxe imos encender o forno no Turbo Plus. Como que non, Turbo Plus, onde estás aquí? Turbo Plus, aí estás. Por qué? Porque ten un pouco de grill, ten un pouco de aire, o que queremos hoxe a 200 grados. Veña que vamos. Vamos a poñer agora a ferver rapidamente eso 15 de contado. O meu forno en 5 ou 6 minutos está, se poso Turbo Plus. Turbo Plus. Turbo Plus sona... É flipante, a coche fantástico. A coche fantástico, sí. Dime Nike. Vale, mira unha cousa, o que teño por aquí. Unha amada de perexil espectacular. Un par de xemas de ovo que xa lle quitei, por suposto, as súas claras, pero as claras nunca as tiramos, No. Pode facer miles de historias. Un pouco de tal... O sea, eu fago unhas tortiñas, simplemente con eso, un pouco de sal, ben metidas, tal, é como a puntiña esta que me encanta. Vale, mirade, aquí, unha boa amada, cando digo unha boa amada, é unha boa amada, Vou pillando as miñas follas e os talos poderían ir perfectamente, que hai xente que é moi pro do perexil, pero neste caso non vou meter todo. Pero sí que fago, xa sabes o que, non? Caldos. Gardar, que o que garda sempre ten. Vale, por aquí isto. Vamos a facer rapidamente ese corte que me gusta a min. Cuidado con este talo, toma, levo pa ali. Ese quedou un furancho. E vamos a meter agora a remexida toda. Mirad o que estamos a facer. Perexil. Ten ben de sabor. Ese machucado que tiña ese loureiro que hai que quitarlo e tal, porque o loureiro non se come, pero imos meter con esas lascas de bacallao que meten medo. Temos a pataca palla aí, que xa che vin picar aí, fai un momento xa estabas comendo. Así que ten cuidado, se sonríes moito, que igual tes un paluego aí que lle chaman estes. Ten cuidado, non pasa nada. E todo o mundo pode ter un paluego tamén, Unha pataquiña, eu deixo yo arrillar. Son horas para comer, ten toda a razón. Mirade, aquí, isto, un chisquiño dese perfecto. E máis, moitas veces, canto de grosso. Un pouco como che dé a gana a ti. Sempre digo que as receitas son para facer como un queira. Vale, polo tanto, temos isto. O que facemos é quitar o loureiro, déxame aí, ábreme aí esa... Quito o loureiro, ese rustridiño feito. Loureiro xa non preciso. Meto todo este... Aquí, toda esta zaragallada, esta cebola, que xa é... Isto xa empeza a ser a bacallao portuguesa que che contaba eu antes, que metían coa pataca panadeira. Pero neste caso, o que vou facer eu é, mirade, que sinxelo, botar tamén isto para aquí. Aí está. Ollo que isto vai empezar a coller unha forma que nin o imaginas. Mira, isto así.
Tatari. Mira, ahora é cando... A mí gustame moito aquí cando te quedas calada, empezas a mirar todo como se fai. E a xente na casa gustaríame saber que se está tamén nese punto. Déxame limpar. Non porque tal, porque eu empezo a falar, non paro. Sabes a que estaba a pensar? Estaba a pensar no bacalao a Fortaleza. A Fortaleza. Porque eu vivo preto da... Sí, que xa... Sempre vou unha vez ao ano a comer o bacalao. O bacallau en plan por ali, non? Que che gusta. E acompaña con unha ensalada que está moi rica, non sei que leva, pero creo que é de col, mazá e cenoria, pareceme algo así. Pode ser, botenlle moitas veces o portugués bota moito a oliva negra co bacallau, moitas elaboracións bota ya. Mirad o que facemos nós, Aquí temos esta zaragallada toda, vale? Pois pa dentro, aquí, así. Mirade que base, por favor. Ti non comías isto xa? Sí. Bueno. Xa non precisa moito, verdad que non? Vale. Pois o que fago eu, hai moita xente que aquí agora facemos isto, esparcímolo ben. As lascas son maravillosas, xa xo digo, mirade que cousa bonita. Todo, xa sabedes como apaño todo. Aí, e agora, facemos o seguinte, mirade. Pataca palla, vades flipar. Por enriba, vas a botar. Que isto é o máximo do mundo. Pensaba que iba a levala por debaixo. Isto é o máximo do mundo. Así é como provei eu, así como vou facer. E así é porque lle chaman espiritual. Mirade a pataca palla aquí que fixemos un par de sardañadas aí ben bonitas. Mirade, aí. Tapamos todo. E agora toca unha cousa que eu, cando comín, aquí onde cambio un pouco o xeito da cociña para dicirlle a todo o mundo, mira, ainda che deixo un par de palliñas. Veña, cando lle cambio eu o xeito todo a unha historia. Mirade. Bechamel, lixeira, tranquilamente. 2 xemas, verdad? 2 xemas, pa dentro. Por qué? Isto, a partir de agora, empezas a chamar mornai. Así o chaman os cociñeiros. Mornai. Bechamel mornai. Por qué? Porque leva esa xema. E que fai esa xema? Xa non teño que botar un pouco de noz moscada, claro. Por que teño que botar eu agora queixo por riba? Se lle meto 2 xemas, isto vai gratinar tan rápido, porque se vai axudar a que colle unha codia bonita, dourada. Exactamente, é maravilloso. Isto ao gusto, como que hai moita xente que non é pro noz moscada, eu son pro noz moscada, mira como cheira, é brutal, encántame. E aquí collemos, por exemplo, isto, metemos unha boa batida, mirade, se temos unha cousa ben bonita, mirade que cor colle xa, por suposto, e isto, o que vou facer eu agora é tornalo por riba, nada máis, para metelo onde? No forno, 5 minutiños, ben, con ese Turbo Plus, E ter todo feito. Eso da mornai. A mornai, mira, hai unha serie de bases da cociña española, eu teño un par de libros e tal, do que falan pois das salsas base. A bechamel é unha, pero vai cambiando de nome, se lle podes unha xema, por exemplo, a mornai, e se lle pos un pouco de tomate, é unha aurora, chamanlle. Vai cambiando según tal, unha é máis vermella, evidentemente, unha máis amarela, esta é perfecta para gratinar. Perfecta. Agora, non tes máis que facer isto, mirade. Empezar a... Buah, que isto, macho, non digo nada, pero... Empezar a napar todo, mirade, así, intentad de ser limpiños, para que non se nos tal, porque sabes por que eu digo? Cada vez que digo que intentad de ser limpiños é porque eu estou facendo unha cochada, vale? É porque xa manchei un pouco ese borde, pero non pasa nada tampouco, Se se mancha é porque se desfruta. Así me gusta, a Lidia das miñas. Mira, isto como as casas de xente que ten cativos, están as casas moi limpas. Eu digo, se está a casa moi limpa, ou non desfruta o cativo ou os pais, sabes? Vale, pois me parece que tes un pouco de razón neso. Mirade isto. Napamos todo, tal e como está. E agora aquí, eso sí, por favor, limpamos un pouquichiño isto que temos aí. Eso é perfecto. Maquiavélico agora. Pataca, bacallau, un pouco de todo. E, por suposto, o forno. Ves comigo? Veña, vamos. Lidia, vas flipar. Amigos, na casa. Ides flipar, familia, mirade. Vamos pa dentro, botamos. Ollo co teu forno, 200 grados pouco necesita. Tornamos unha capa crocante por riba. E a papar! Hoxe cociñamos bacallau espiritual. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer os anacos de bacallau, ao mesmo tempo que picamos as ceboliñas para rustrir nunha tixola xunto cunha folla de loureiro, as cenorias reladas e un par de dentes de allo. Mentres facemos unhas patacas palla, pelándoas e cortándoas ben finiñas para fritir nunha tixola con ben de aceite. Por outra banda, facemos o bechamel. Engadimos a manteiga ata que se funda para de seguido incorporar a fariña, cociñar uns minutos e verter o leite, mesturando ata conseguir a textura desexada.
Co bacallau feito e morno, desmenuzámolo para engadir o rustrido, xunto co perexil picado, remexendo para pasar a unha bandexa de forno como base, cubrindo coas patacas palla, xunto co bechamel mesturado con 2 xemas de ovo e noz moscada relada, enfornando a 200 graus para acabar de levantar o espírito e comezar a papar. Bueno. Madrina, que pintaza ten isto. Ollo que eu xa empezo a entender o de espiritual, E ti na casa que? Enténdelo ou non? A cousa é ben sinxela. Colles un rustrido ben bonito de cebola e cenoria, un pouco dun bo bacallau, unha pataca palla e unha mornai por riba que che vai dar na cabeza. Isto é o bacallau espiritual do Estache Bo. Auriño!